O PP de Pontevedra inicia o curso político con críticas ao goberno local, en primeiro termo pola grande aposta que, segundo Moreira, ten para este mandato o BNG aos composteiros, unha iniciativa que leva 6 meses de retraso e que non conta con ningunha xestión. Que iban a redefinir todo el proyecto, que iban a ajustar todo el plan, hablaba de que se apuesta más por el modelo australiano y habla de que 6 meses máis ou 6 meses menos en definir ben o que se vai facer parece absolutamente razonable. Ben, hai que decirle al señor Mosquera que 6 meses máis ou 6 meses menos cuando llevan ya prácticamente 3 años hablando de esto, pues yo creo que es sumar más retrasos a los retrasos de sus propios proyectos. Moreira tamén dixo que este goberno ten paralizado e prorrogados os grandes contratos do Concello, como son o do lixo e o da auga, e que as obras que tiñan prometidas en zonas como a Seca, Médico Ballina ou a Rúa 12 de Novembro aínda non comezaron. O voceiro dos populares cree que se comezou un novo curso político cos mesmos problemas e con confrontacións cos veciños da cidade. Y lo que es necesario es que Lores vuelva a salir a la calle, que se centre en los vecinos, que se centre en la Pontevedra de los pontevedreses, no en la Pontevedra del BNG, sino en la Pontevedra de todos, y que retome el pulso con la ciudadanía. Desde luego, el gobierno que tiene en su mano lo único que está generando son problemas, está generando confrontaciones y división entre los vecinos, y lo que sería bueno es que estos 2 años que le restan de mandato pues los dedicara a ser el alcalde de los vecinos de Pontevedra, cosa que ha dejado de ser. Jacobo Moreira pide a Lores que no que lle resta de mandato, 2 anos, se adique a gobernar pros veciños da cidade e non pro BNG.